Prometíamos volver o ano pasado, aquí estamos cumplindo a nosa promesa. Nos gustaba empezar hoxe onde rematamos o ano pasado, con ese aplauso, con esa promesa. E ademais este ano vimos acompañadas, ademais das nosas compañeiras da Deputación do Concello de Pontevedra, Sandra e Anabel, gracias por acompañarnos. Tamén vimos acompañadas de dúas Rosalías, non? Que representan ese recoñecemento que recibiu este foro este mesmo ano ou ano pasado, bueno, finais do ano pasado, que é o recoñecemento Meninas da Subdelegación do Goberno de Galicia. E creo que pois un recoñecemento que tamén queríamos compartir co noso público, con Sandra Bastos, con Anabel Gulías, co Concello, ca Deputación de Pontevedra. Queremos agradecer de verdade a Subdelegación do Goberno por ter escollido este proxecto, e tamén o Colexio de Xornalistas de Galicia, así que, bueno, un aplauso por estas meninas. Que 8 edicións despois e 100 mulleres que se cumplen este ano, este será a edición no que cumplamos 100 mulleres que opinan, pois están aquí con este precioso agasallo. Bueno, quería apuntar dúas cousas con respecto ao programa deste ano, que supoño que as persoas que estades aquí pois xa lle botastes un ollo. Primeiro, foi unha aposta clara por volver ao xornalismo, as nosas orixes. Ben sabedes que este é un foro de mulleres xornalistas, aínda que é verdade que tamén, bueno, pois nos últimos anos temos incluído mulleres que se dedican máis pois á comunicación, ás redes sociais, que teñen un perfil un pouco máis diverso. Sen embargo, este ano quixemos volver a apostar polo xornalismo, pola información de calidade. Nos parece fundamental, además, nestes tempos tan convulsos, nestes tempos no que se mesturan dúas cousas que parecen casi contradictorias, non? Por unha parte a sobreinformación e por outra parte a desinformación e as fake news, non? E creemos que as nosas compañeiras e compañeiros xornalistas están aí, bueno, loitando para que a xente lle chegue a información de calidade, porque non pode haber tampouco opinión de calidade sen información de calidade, non? E nos parece que isto é un dereito da cidadanía, unha cidadanía informada é unha cidadanía que pode exercer os seus dereitos. E logo tamén nos pareceu e nos parece importante, e isto destacamos tamén todos os anos, a importancia do xornalismo feito con perspectiva feminista. Da igual do que falemos ou do que escribamos e opinemos as xornalistas, que xa sabedes, e o levamos contando moitos anos, que as mulleres xornalistas escribimos e opinamos de todo, pero sin esquecernos da perspectiva de xénero, non? Porque o xornalismo sin perspectiva feminista está coxo tamén, non? Está que lle falta algo, e iso, pois, era fundamental para nós. E xa por último, antes de pasarlle a palabra a miña compañeira Susana, este ano falábamos, estes días previos, como empezábamos tamén, non, revisitando as ponencias dos outros anos, como falábamos desde o principio da síndrome da impostora. E creo que por fin conseguimos sacudirnos a síndrome da impostora dunha vez por todas, así que nada, isto tamén é algo que me apetecía compartir con todas as persoas que estades aquí. Nada, moitísimas gracias a Concello, a Deputación, a este público maravilloso e, por suposto, as nosas compañeiras técnicas e a Triskelia por organizar este evento. Moitas grazas, a verdade é que cada ano iban 8 edicións, é emocionante, non? O seguinte, estar aquí e comezar a falar do que está por vir. As auténticas protagonistas son as mulleres xornalistas convidadas, e tamén 8 edicións despois temos moi claro que as e os auténticos protagonistas deste foro sodes vós, as persoas que ides chegando ao teatro principal, que enchedes este teatro principal durante as dúas xornadas, porque é un ambiente moi especial o que aquí se crea. Por eso queríamos comezar con esa imaxe do público aplaudindo, pechando a pasada edición. Non o decimos solamente nós, que somos as organizadoras, senón que cada unha das mulleres que pasa por este escenario marcha abraiada co ambiente de confianza, de autenticidade, de respeto, de silencio cando toca escoitar e de preguntar cando toca tomar a palabra, que hai neste ambiente e neste foro e neste teatro. Así que moitas grazas por iso, porque sen dúbida marca a diferencia. Como decía Diana, este ano imos chegar, cando rematemos o sábado, coa última das relatoras, que é María Escario, a 100 mulleres que opinan, desde
desde o ano 2018 que comezamos en demasiadas expectativas, simplemente porque tiñamos claro que había que facelo, que había que amosar que había mulleres que opinaban. Tivemos un punto de indignación, como tantas veces, ao ver congresos nos que soamente eran señores os convidados e o argumento era sempre o mesmo, e que o intentamos, pero non hai mulleres. Bueno, da indignación quixemos pasar á acción desde aquí, desde Pontevedra. Por iso sempre nos gusta tamén sentir este foro como un exercicio de confianza, non? En primeiro lugar, confianza en que hai mulleres que opinan, por suposto, confianza nesta cidade, que era unha cidade feminista e capaz de involucrarse desde o público, Concello de Deputación, para crear aquí un foro que normalmente podería realizarse nunha gran cidade como Madrid ou Barcelona. Pois non, foi en Pontevedra e esta é a 8ª edición. Un exercicio de confianza tamén en nolas dúas, como amigas, como xornalistas, en que íamos ser capaces de tecer unha rede e un exercicio de confianza no público, e non nos equivocamos. Así que grazas por iso tamén. O foro é, desde logo, un exercicio de xornalismo en si mesmo, porque o que aquí acontece é crear relato, non? E iso é o xornalismo, contar o que pasa, denunciar o que pasa, emocionar, entreter, todo iso acontece en cada edición de Mulleres que Opinan. Así que estamos dispostas a que comece de novo todo iso desde hoxe e ata mañá. Moitas grazas por acompañarnos e por sentir que isto, que son tamén os abrazos, os afectos e o respeto entre compañeiras, vai volver pasar, seguro. Este foi tamén un abrazo, que nos damos entre todas nós, e saímos aquí con un sitio de enerxía que non sei se foi exactamente seguro hasta a seguinte edición, pero bueno, uns meses nos vai durando. Sí, Mercedes Milá e Luz Sánchez Mellado, que imagino que xa recoñecen. Deixaronos un chute de enerxía, ademais por ver a vulnerabilidade, non, de tamén mulleres que levan tantos anos na profesión e que neste escenario pois falaron desa traxectoria, da súa valía profesional, pero tamén do vulnerables que se siguen sentindo aínda hoxe, tamén Mercedes Milá, aínda que non o pareza. Bueno, isto sería imposible sin o Concello, sin a Deputación. Entón eu quero comezar tamén dando a palabra a cada unha das administracións, a deputada Sandra Bastos, deputada de Igualdade. Quero saber que representa 8 edicións despois este foro Mulleres que Opinan para a Deputación. Se para vos, como é para nós, é un evento de referencia. Pois moi bo día a todas e a todos. Antes de respostar, permíteme darvos as grazas principalmente a vos, a Diana e a Susana, porque sin vos, en estas mulleres comprometidas fondamente coa igualdade, pois as mulleres que opinan pois non terían sentido, non? Gracias, por suposto, tamén ao público, gracias ao Concello tamén, as administracións traballando xuntas como debe de ser por algo tan importante. Pois, por suposto, Susana, que as mulleres que opinan é un foro importantísimo, representativo. De feito, incluímolo no noso argumentario, non, de 8M, que decíamos que malabares atacando, non? Que é algo que queremos pois poñer en riba da mesa, porque desgraciadamente sigue estando e pesa en todas nós, malabares atacando ese peso dos coidados que temos todas as mulleres, que seguro que todas sabemos o que representa, a escolla que temos que facer, as renuncias as que temos que enfrontarnos. Entón, que haxa mulleres que teñen moito que decir, que exista un foro que as represente, que as poñamos en valor, por suposto, é moi importante para nós. Tamén quero agradecer pública especialmente o traballo das miñas compañeiras do Servicio da Área de Igualdade da Deputación de Pontevedra, Lucía Muradas, Marta, Paloma, Isabel, a equipa da Deputación, que ten un compromiso irrenunciable, que siga aí loitando, demostrando que a igualdade é un compromiso aberto e que podemos levar adiante todas e todos. Moitas gracias. Bueno, pois eu voulle preguntar á concelleira, a Anabel, que supón para esta cidade ser un referente, non? Que supón para Pontevedra aparecer no mapa, non? Como dicía Susana, sendo unha cidade pequena, non? Tanto para as profesionais que nos visitan, para as profesionais que se dedican ao xornalismo, tamén para o público, non? Que nos sigue incluso desde fora desta cidade por streaming, que xa de paso recordo, non? Lle recordo a todo o mundo que tamén se pode seguir por streaming. Que supón, Anabel? Un orgullo. O que supón un orgullo que Pontevedra este ligado sen medo, sin utilizar eufemismos. O feminismo é un orgullo como muller, como feminista, como pontevedresa.
Para nós que levamos tempo traballando, e recordo fai uns días, uns meses, cando Cristina Fallarás estivo aquí e dicir que en Pontevedra empezou todo, pois é un orgullo para as persoas que nos dedicamos á política e para as persoas que creemos firmemente que o feminismo millora o mundo e millora a nosa sociedade. Sermos pioneiras en falar que o dereito ao espazo público ten que ser un dereito para todas as persoas nas que as mulleres nos sintamos seguras, polo mundo adiante, mencionando abertamente esta dimensión feminista da revolución urbana que aconteceu en Pontevedra, un prazer inmenso que eu creo que poucas cousas no meu traballo que desenvolvo día a día son tan especiais. Pero tamén ternos fixados nas pequenas cousas. Esta cidade foi pioneira en visibilizar as mulleres, cambiando e feminizando o rueiro da nosa cidade. Ainda recordo cando retiramos a placa de Juan Carlos de Borbón e lle puxemos a da ilustre galeguista Virxinia Pereira no seu nome. Fai recentemente días fixémolo coa señora Pepa. Temos un mural enorme da señora Lola ao lado de Pasarón e como digo, é un orgullo ter incluído abertamente, sen medo, pois ese feminismo, non? Lamentablemente eu creo que sempre as institucións van detrás dos movementos sociais, non? Porque os cambios son difíciles de acometer dende as institucións, pero creo que Pontevedra non tería sido o referente que hoxe en día, non só por este congreso, sino no mundo por outras cuestións, se non tivera incluído o feminismo no seu paradigma, no seu modelo e no proceso de cambio da cidade. Así que orgullo, e orgullo de estar sentadas con todas vos e con todas as persoas que nos siguen. É un orgullo inmenso e un orgullo inmenso compartir esa enerxía da que tanto temos falado, que eu, que tiven, non sei se por sorte ou por desgraza, estar en moitos congresos polo mundo adiante, nunca vin nada similar ao que acontece no teatro principal durante a celebración das mulleres que opinan. Nunca. É verdade, as persoas que veñades por primeira vez ides comprobalo, e ademais iso tamén é por algo que non comentei, porque as relatoras veñen non só para o momento do seu relato marchar, senón que se dá unha convivencia real. Quero aproveitar para agradecer a Raquel Martos, a Nelia Dánez, a Inés Martín Rodrigo, a María Piñeiro, a Antía Yáñez, que xa están aquí sentadas, dispostas pois a escoitar tamén o que veñen contar as demais. E unha pregunta agora para as dúas. Dedicades vos á política, cal é a vosa relación co xénero da opinión? Se estades moi pendentes do que opinan de vos e das decisións dos proxectos que tomades, que relación tedes con este xénero que centra este foro? Sandra, por exemplo. Pois, sí, obviamente estou moi pendente dos artigos de opinión en xeral, non? Porque temos que escoitalas todas as opinións, non só os artigos de opinión. Encántame a radio, son unha apaixonada da radio, escoitar as mulleres en todos os ámbitos, na rúa, nos colectivos, nas asambleas, a todas, é moi importante escoitalas e sempre aprender, saber levar tamén con respeto, non? As ideas que igual non son as nosas, son contrapostas, pero deso se trata. Ao final, as mulleres temos esa capacidade tamén, non? De confrontar dende o respeto todas as opinións. É moi importante, por suposto. Anabel, que tal co xénero de opinión? Teño días. A ver, por ser honesta, eu creo que hai para min unha diferenciación clara entre o que é a opinión local. Eu exerzo a política nunha administración local, nun concello, e creo que o elenco de opinadores, aínda maioritariamente masculinos na nosa cidade, é respetuosa, síntome cómoda. Creo que as críticas que se fan polo que facemos, non por sermos mulleres, así que creo que nese paso a maior parte de opinadores da prensa local é unha opinión que podes ler con certa tranquilidade, non tendo medo a ser xulgada por outras cuestións que non teñen que ver, non? E mesmo recentemente a maior parte deles opinan sobre as campañas feministas que se fan no concello, as visibilizan, as traballan, e sinto certa complicidade nese aspecto. Agora ben,
hai certa parte da opinión profundamente e aínda moi masculinizada que me fai sentir moi incómoda, e que non leo. Hai veces que leo, enfádome e incluso atacando a mulleres que non son da miña formación política, pero que creo que os argumentos non son válidos, que nos critiquen polo que facemos, non por sermos ou utilizar argumentos torticeros que non terían utilizado con un home. E creo que aínda hai moito camiño que facer. E, de feito, estou lendo agora un libro que me dá moita curiosidade e creo que, e me tendas escoitado, que o feminismo na política é un melón que hai que abrir nalgún momento, dentro e fora, e creo que moito ten que ver tamén coa opinión que se proxecta nos medios. Estaba lendo, dicía, o síndrome Borgen, porque as mulleres non duramos tanto en política, e tamén ten esa compoñente, non, de por que a nós se nos exixe dicías malabares atacando, pois na política eu creo que é todo circo completo, non? Entón, sendo honesta, hai opinión profundamente machista, con un sesgo de xénero, coa que eu particularmente non me levo ben, e ataquen a muller que ataquen, non solo as do BNG. De verdad que me levo moi mal e a veces dan ganas de vomitala. Sí, con esa opinión tamén se leva mal este foro, hai coincidido. Estamos desexando que nos digas en concreto aquí que os nomes dos opinadores, podes dicilo agora ou mismo no xantar podemos falar deses... Porque tranquila que aquí opinadores moitos nunca hai. Sí, eso... Compañeiros varóns a este foro non veñen moito. Esa outra desgracia que temos... Siguen tendo ainda moitísima proxección, é fácil recoñecer, non hai problema. Sí. Pois sí, isto sí que estou completamente de acordo contigo, Anabel, que sigue pasando, e tamén co que decía Susana, non? Todos os anos tamén o acabamos dicindo, non? Que é unha mágoa, bueno, que nesta cidade na que hai, por certo, hai grandes xornalistas, tanto homes como mulleres, pois os compañeiros varóns non en xeral, algúns sempre hai excepcións, non? Pero non teñan tanto ánimo por vir a escoitar as súas compañeiras. A mí me gustaría preguntarvos tamén que mulleres convidadas desta edición tedes especial ganas de ver e de escoitar porque a seguides ou porque houbo algo que vos chegou delas, algún tema que tocan ou por o seu estilo que tedes ganas hoxe de ver aquí, para as dúas. Podes empezar ti, Sandra. Recordo que o ano pasado fixésteme esa mesma pregunta. Como vos decía antes, a verdade é que de todas temos que aprender. Non vou sinalar unha máis que outras 15 que teremos hoxe e mañán. Ademais, son ámbitos moi diferentes, todos con moitísimas ganas de escoitar as súas opinións, non? Os temas parecenme moi acaídos, entón eu non podería decirche unha sola delas, as 15. As 15, bueno, podemos falar de temas tamén. Ti, Anabel? Eu recordo que efectivamente o ano pasado fixeron esa pregunta ti dixeras, eu fui políticamente incorrecta e din uns nomes e eu vou volver a facer. Todas, evidentemente, todas teñen moito que dicir e aportar e é máxico escoitalas. Agora ben, eu teño especial predilección por dúas mulleres galegas, unha delas é Antía Ñáñez, non só o que representa como feminista, senón tamén creo que é unha das voces da literatura galega imprescindíveis neste momento. E a outra é unha xornalista local que estará mañá abrindo, se non me equivoco, que é María Hermida, coa que teño unha moi boa relación, creo que é unha grandísima profesional e creo que é unha persoa a que merece a pena escoitar. E aparte, pois eu sempre lle pido, bueno, pois algunhas recomendacións a miña axente de igualdade de oportunidades, a Mercedes Renda, que é a miña, como digo, funcionaria a tempo parcial, feminista a tempo completo, e ela recomendoume a Macarena Baena como unha das imprescindíveis para entender un tema que nos preocupa moitísimo na área de igualdade, que é o tratamento da violencia machista, e estou desexando pois tamén escoitala. Así que grazas, Mercedes, nunca cho digo públicamente, ou sí, pero grazas por recomendar, por acompañar e por facer que todo sexa posible, Merche, grazas. Un aplauso para o Servicio de Igualdade do Concello, da Deputación.
Porque agora que todo vai comezar, esa é unha realidade, sen o Servizo de Igualdade da Deputación, hai con Lucía Moradas á frente, o Servizo de Igualdade do Concello, con Merchi traballando moitísimo. Isto non sería posible, nos temos unha idea, tecemos unha rede, pero sen o traballo que todas elas fan, e a implicación e o compromiso, elas son a auténtica alma de mulleres que opinan. Así que moitas grazas por traernos ata este escenario unha vez máis. E mira que sorte vai ter Anabel, porque Antía Yáñez xa sube ao escenario, comezamos xa, porque as mulleres que opinan son puntuais, e as 12:30 é a primeira das intervencións, e xa este ano consolidamos como un clásico abrir o foro coas persoas que gañaron a edición anterior do Premio Mulleres que Opinan, porque Mulleres que Opinan é un foro, pero é tamén un libro que publicamos despois da pandemia. Por certo, que hoxe se cumpren 5 anos do confinamento. É un foro é un libro que publicamos despois da pandemia, e é tamén un premio de opinión. Importante esta mensaxe: todas as mulleres que estades aquí, que nos seguides por streaming, podedes presentar os vosos artigos. As bases xa están publicadas, podedes consultalas nas webs da Deputación e do Concello. Este luns abre o prazo ata o 8 de abril. Artigos sobre calquera cousa que escoitedes aquí que a vos motiva unha reacción, sexa de xornalistas ou non. O que buscamos con este premio é recibir feedback do que sentides, do que precisades, do que vos emociona, do que vos enfada, e tamén crear canteira, non? Para que teñamos novas opinadoras, ou premiar aqueles artigos de mulleres que xa exercen a opinión. O luns abre o prazo, haberá 2 gañadoras, 2 artigos gañadores, 1.000 euros é a contía económica, unha en galego e outro en castelán. Así que a partir do luns podedes presentarvos, e agora comezamos coas gañadoras do ano pasado, que son María Piñeiro e Antía Yáñez, que se están poñendo o micrófono, entón me están pedindo uns segundos, mentres, por favor, un aplauso para Anabel e para Sandra, concelleira deputada, grazas polo apoio. E cedemos o escenario, empeza Mulleres que Opinan.